A tradicional festa do viño de autor de Meaño evoluciona tras a pandemia para converterse nun evento que involucrará a todas as adegas da vila. Transformada na festa do viño de Meaño, o concello xa ten todo preparado para poñer en valor os seus viños dende o venres ata o domingo. O formato é un pouco diferente, é un formato máis amplio, aberto, participan todas as bodegas, independiente do seu tamaño. Hai bodegas artesanas, hai bodegas medianas e hai bodegas de gran tamaño, como poden ser a cooperativa Paco Lola. As adegas terán o seu propio stand na praza do Concello, pero ademais haberá tres catas repartidas entre o sábado e o domingo que se celebrarán no Pazo de Lis. A mañá é unha cata de viños vellos, dirixida por Isma de Casa Solla, e pola tarde sería unha cata de viños tintos e espumosos, dirixida por Manuel Méndez de Bodegas O Ferreiro. E logo o domingo xa sería unha cata a cegas, aí non sería gratuita, e con entrega de premios. A música tamén estará presente dende o venres ata o domingo. Que serían os eventos establecidos para o venres, que sería Guadi Galego, logo o sábado sería a Treixadura coa banda Unión Musical de Meaño e concluirase o domingo coa Orquesta América, co Grupo América. Dende o Concello destacan a importancia desta festa para poñer en valor un sector vital para o municipio de Meaño. Casi todas as familias de Meaño están vinculadas ao sector da viticultura. Empezaron como algo, como un digamos, como un aporte complementario, unha actividade complementaria, e día de hoxe moitas familias viven única e exclusivamente da festa do viño. Temos claro tamén que o viño ten que ser algo máis que un produto, ten que ser un elemento dinamizador, xa non só de Meaño, senón da comarca. Entón temos que potenciar, as institucións públicas deberíamos potenciar o enoturismo. Ademais dos comentados, hai outros eventos destacados como a inauguración da festa, que será o venres ás 20:30 horas, e o pregón. O acto comezará no Pazo de Lis e os asistentes desprazaranse a pé ata a praza do Concello. Alí será a periodista Patricia Pardo a que dea o pregón.